Imos comezar para ter así, se cadra máis vagar ao final, para facer algún tipo de pregunta ou intervención. O que nos xunta arredor desta mesa é a necesidade de compartir un pouco na mesma liña que acaba de introducirnos Monse na importancia da selección da colección. Se Monse non lo faz, bueno, a verdade é que incluso creo que chegamos así medio emocionadas, non? Con tanta lectura, tanta posibilidade, tanto gozo, non? Polos libros, non? Pero desde unha perspectiva como máis xenérica, non? E que despois nós temos que debullar ou que aplicar nas nosas bibliotecas, o que temos nesta mesa é precisamente a mostra de dous centros que destacan por ese coidado da selección da súa colección, non? Dous centros que atenden alumnado no inicio da súa vida nas escolas e pois nunha idade pois xa máis adiantada, non? máis casi adulta, digamos, ou incluso tamén, non? Adulta, porque temos a Lucía Quintas Chaudarcas do CRA da Picaraña, en Ponteareas, e temos a Ángeles Lines Salgado Iglesias do IES Ángel Fole de Lugo, non? Entonces, desde dúas perspectivas bastante diversas, a nivel de centro e do alumnado co que traballa no seu día a día, vades ver cantos puntos de confluencia nos amosan, non? Trouxeron tamén un repertorio, sobre todo Lines, veu aquí con libros. Non valeiro a biblioteca porque a verdade... Pero, bueno, penso que é moito de agradecer, a verdade, porque vemos que despois como formiguiñas vamos ali a mirar e a debullar no que temos aquí. Entón, para... procuraremos ser moi puntuais porque despois temos a última conferencia. Entón, nada, vai comezar Lucía coa súa participación, despois vai Lines e ao final pois gardamos un tempiño para esas preguntas que queirades facer ao final. Vale? Moi ben. Agora. Bueno, gracias pola invitación. Eu veño a presentar a colección e mediación do libro de non ficción en educación infantil. E, bueno, vou vos a contar para comenzar un pouquiño cal é a nosa realidade. Nos estamos nunha contorna rural en Ponteareas, somos 6 escoliñas de educación infantil en aulas mixtas. Bueno, nas fotografías vese cal é o noso contexto e o contacto directo coa natureza e espazos bastante amplos. A biblioteca e a sede son espazos de encontro e unión entre as escolas. Como están separadas entre sí, están ubicadas en diferentes lugares ao longo de todo o concello, o que temos é un espazo común, que é a nosa biblioteca de centro, e que se converte para nós nun punto de unión, de reunión e encontros. Vale? Esta biblioteca xurdiu e comezou fai 8 anos cun cambio metodolóxico que houve no centro e coa presentación do Plan B. Bueno, anteriormente tiñamos unhas estanterías na sala de mestras e mestres e funcionábamos cunha biblioteca distribuída, xa que non tiñamos a posibilidade espacial de que fora de outra maneira. O que fixemos foi intentar crear este espazo nunha das escoliñas que xa pechara anteriormente e así o fixemos. Os espazos que ten actualmente a biblioteca son os seguintes. O espazo de xogos e funcións executivas, o que fai é iniciar aos nenos e a nenas desde ben pequeniños xa, neste desenvolvemento das funcións executivas. É un espazo que nas que os nenos e nenas están xeralmente acompañados por unha persoa adulta hasta que son o suficientemente autónomos para ilos utilizando eles e elas. Temos outro espacio na biblioteca que é novidades, traballos elaborados polo alumnado e conmemoracións e datas sinaladas. Cando entramos á biblioteca do CRA Picaraña, o primeiro que atopamos é esta
este espacio, non? Que lle dá moita importancia a estas novidades que se van establecendo ao longo do tempo e que as vamos ubicando neste espazo. Temos tamén, para darlle valor especial a todos os traballos que se foron desenvolvendo, tanto de libro de non ficción como de libro de ficción, polo noso alumnado, e logo vamos modificando tamén un recuncho segundo as conmemoracións ou datas de interés que temos ao longo de todo o curso. Temos un espacio creativo e un espazo digital. Están íntimamente relacionados porque ambos integran ese material de biblioteca creativa e de polos creativos, pero os separamos en sí porque o espazo creativo que sale en primeiro lugar o que representa para nós é un espazo onde hai un material máis desestruturado e os nenos e nenas poden desenvolverse. Ai, non se escoita. Gracias. E os nenos e nenas poden desenvolverse dun xeito máis libre con diferentes materiais que nele temos. O espazo digital, sin embargo, ten un material que inicialmente debe de ser acompañado pola figura adulta dada a etapa educativa que temos nós, pero que paulatinamente os nenos tamén van controlando de maneira autónoma, como pode ser robótica, microscopios, etcétera. E logo temos o espacio exterior, que na nosa biblioteca cobra moitísima importancia. Nós, cando nos xuntamos, que de maneira sistemática ao longo do ano, as 6 escoliñas ali, non temos capacidade para acoller a todo o alumnado que hai no cole. Entón, o que facemos é botar tamén a biblioteca para fora, crear diferentes recunchos que estendan eses recursos. Por exemplo, na primeira imaxe, onde están os libros representados nunha alfombra, fixemos un recunchiño de ficción con novidades. O segundo representa un recuncho de non ficción onde os nenos iban de maneira libre, e incluso un contacontos que é Anxo Moure, que nos viu, ten esa árbore favorita para facer os contacontos no exterior. O espazo lector e de búsqueda de información e o espazo do proxecto documental integrado cobran moitísima importancia no que é esta conversa que estamos tendo aquí. Entonces, resaltos deste xeito e resalto esa palabra formación porque sí que foi moi importante para xeneralos ter esa formación en biblioteca, na selección de recursos, na selección de como organizamos os espazos da biblioteca e, que intentamos ter un espazo agradable onde eles poden ollar de maneira libre, pero tamén temos unhas mesiñas para o traballo de búsqueda de información, por exemplo, ou de lectura. E o proxecto documental integrado son estas estanterías que están a disposición de todo o centro educativo onde vamos colocando todo aquilo que ten que ver con o noso proxecto documental integrado de cada ano. A organización dos libros na biblioteca é a seguinte. Temos un libriño, como son nenos da etapa de educación infantil, nos interesaba que nesa formación de usuarios e usuarias que temos a principio de curso e que vamos mantendo ao longo do mesmo, os nenos e nenas foran cada vez máis autónomos e autónomas á hora de dirixirse aos libros que están colocados nas estanterías. Entonces, para que se vexa un poquinho en grande, separei o que é ficción de non ficción, pode haber matices entre uns e outros, pero, temos a ficción co Gometa Amarelo, que tamén nos coincide coa CDU, narrativa, poesía, cómic e teatro, e logo temos inglés, que isto vai verse modificado porque agora temos máis idiomas, entón, isto vai crecendo, isto vai medrando e non tiñamos tampouco ubicación para ese portugués ou incluso xaponés que nos chegou ao cole. E a non ficción, vamos traballando cos nenos e tendo tamén libros desde a etapa de educación infantil, desde biografías ou receitas ata máis libros positivos relacionados co medio natural, co coñecemento do mundo, do corpo, etcétera. Esta é un pouquiño a ubicación para que vexades que temos ubicados esas cores para que sexan visibles para os nenos e para as nenas e teñen tamén pictogramas. Isto é para atender a diversidade, pero tamén porque nos facilita moito o que é esa autonomía co alumnado de infantil, non? E que tamén se pode estender a outras etapas educativas. E logo resalto o que sería o libro adulto, que non o temos no cadro porque os nenos e nenas de entrada non van a acceder a este tipo de recursos, pero temos estas estanterías tanto para o profesorado como as familias.
E logo damoslle moita importancia aos espazos lectores das aulas. Aínda que nós mandamos habitualmente recursos para as aulas e calquer profe do cole pode levar esos recursos para todas as aulas do cole, sí que é certo que nas aulas intentamos que haxa espazos onde os nenos xa vayan diferenciando o que sería esa ficción de non ficción e que teñan que os teñan cercanos a elos, así diariamente, pois é moito máis fácil que vayan establecendo diversas aprendizaxes. Por exemplo, na primeira imaxe sale eses contos, esa ficción, non? Donde os nenos e nenas poden acceder de maneira autónoma, e na última imaxe, que é da mesma aula, pois hai un libro máis informativo, máis de non ficción para a búsqueda de información. E, os criterios que seguimos nós para seleccionar os libros de non ficción pois son os seguintes. Por exemplo, en libros expositivos nos temos moito en conta que haxa diferentes tipos que nos axuden a levar a cabo pois todos os procedementos que estemos levando a cabo nas aulas. Por exemplo, traballamos dentro do libro descritivo para obter unha imaxe exata da realidade. Un bo exemplo foi que nos aparece, por exemplo, unha cadela de Frade e temos esa guía de tundra que é maravillosa e os nenos de maneira autónoma pois o atopan tal cual e podemos aí xenerar a través da lectura do adulto ou da adulta pois a información que precisamos. Libros enumerativos e caracterizan un aspecto a tratar. Por exemplo, o libro de aves simplemente nos pon o nome e a ave que está aparecendo, pois desde vaporrubio, corvo, etc. Tamén traballamos con libros, vixiamos que teamos libros de causa-efecto, relación causal entre conceptos, non? Cales son as consecuencias de unha cousa que nós facemos ou que outras persoas poden facer. Libros comparativos tamén nos funcionan moi ben en infantil porque organízanse en torno ás semellanzas e diferenzas. Por exemplo, o familiarium, non? Que vamos vendo diferentes tipos de familias sen necesidade de dar moita explicación porque se vai vendo unha que é totalmente diferente ca outra. E logo, esos libros de problema-solución, presentarnos un problema e posibles solucións creativas que podemos atopar. E puxen aquí varios exemplos dos que podemos ternos na nosa biblioteca e que vamos utilizando. Tamén temos outro tipo de texto. Na nosa biblia temos biografías tamén, que traballamos especialmente nas conmemoracións, pero que poden xurdir ao longo de todo o ano e nos interesa coñecer este tipo de texto. Para adultas temos fundamentalmente ensaios e divulgación, xa que é para mestres e mestras e familias. Temos guías que son moi manexables para os nenos e que vayan coñecendo tamén este tipo de formatos e textos de referencia. Aínda que no noso centro non temos moitos, sí que consideramos importante ter algúns, tipo dicionario, enciclopedia, para apoiar os procesos de investigación que se poden dar nas aulas. E logo textos instructivos, pois desde receitas que nos levan a través dunhos pasos a xenerar un produto final ou experimentos. Para os nosos nenos e nenas, que, como insisto, son da etapa de educación infantil, nós o que priorizamos é o seguinte, que estén en contacto con diferentes tipos de soportes, que non se queden simplemente nese libro, non? Que pode haber guías, que pode haber tarxetas. O que priorizamos tamén é que sexan imaxes reais, ilustración científica e de calidade, porque estamos educando nunha estética desde pequenos e pequenas e, polo tanto, máis na etapa de educación infantil, que o que primeiro que lles chama a atención é esa ilustración, nos temos que darlle moito valor. Teñen índices e sumarios con reforzo visual, non todos, e tampouco é necesario, pero sí que priorizamos que haxa na nosa biblioteca varios libros que teñan ese reforzo visual no índice, porque iso tamén vai a facilitar a autonomía deles e delas. Pero sí que é certo que cando traballamos co índice, un índice ou uso, eles poden identificar un número por igual e aprender a utilidade do índice igualmente. E logo unha tipografía que nos facilite a búsqueda da información. Como son nenos moi pequeniños e moi pequeniñas, o que facemos é priorizar tamén que por dentro haxa un fácil uso para eles. Pois, por exemplo, este de National Geographic é moi interesante porque ten ese título xigante, eles van identificando. Tamén describen unha letra un poquinho máis pequeniña e logo ten a información aínda máis pequeniña e logo utiliza elementos visuais como a man para medir.
temos moi en conta desde a biblioteca as investigacións e proxectos que se están levando a cabo nas aulas para canalizalas e poder servir de recursos, ¿no? De centro de recursos ás aulas. Por exemplo, este era un proxecto de insectos polinizadores e a biblioteca pode nutrir este tipo de proxectos, por exemplo, co inventario de flores ou incluso coa motivación de algún libro de ficción. Outras necesidades que detectamos. Nas aulas, por exemplo, temos hortas escolares e, a mellor non estamos facendo un proceso de investigación, pero nos xorda a idea de facer unha receita con algo que nos deu a horta. Entón, a biblioteca aí nos sirve como recursos para ter na aula. Ou, ao mellor, un tema que nos está encantando que unha nena ou un neno vai a ballet e, nos lle damos unha visión un poquinho máis contemporánea e introducimos o Bauhaus Ballet para salir que os nenos salgan por un pouco desa rixidez ao que están acostumados a ver. E logo, por suposto, nutrimos o que sería o proxecto documental integrado que parte da biblioteca. Vimos a biblioteca a miúdo, pero non podemos cruzar un corredor e chegar a ela en calquera momento, o que facemos é mandar estas caixiñas viaxeiras polas aulas, o que fai que nos procesos de motivación e investigación teñamos diferentes recursos que nos sirvan para apoiar o proceso de investigación. Aquí, na primeira imaxe, na imaxe de arriba, vese como os nenos están establecendo ese primeiro contacto. Esta pizarra grande que vedes aquí abaixo é unha pizarra, unha parede, non? Donde vamos anotando por onde imos neste proceso de investigación, que recursos necesitamos, a que andamos. Non nos vemos todos os días, somos un colexio rural agrupado e, é interesante que vayamos anotando en que anda cada unha das aulas, non? O proceso de selección que levamos a cabo é o seguinte. Temos librerías de confianza que nos poñemos en contacto con elas moi habitualmente, tanto para pedirlle directamente libros que nos queremos como para que nos fagan recomendacións segundo temáticas que vamos a traballar. Revisamos as novidades nas editoriais a través de webs e redes sociais, visitamos bibliotecas públicas e librerías, porque sí que é certo que no noso equipo de biblioteca somos unhas grandes fans do libro en xeral, entonces para nós tamén resulta moi fácil poder anotar e poder ver esas novidades, esos recursos que vamos atopando. As redes sociais a través de ilustradores, bibliotecas, outros centros nos van servindo de moita axuda tamén. Esa consulta en Pinterest a través de bibliotecas escolares e as dúas diferentes carpetiñas e as peticións da comunidade educativa. A veces podemos servirnos das familias, de canalizar esas peticións que teñen ou ao mellor incluso temos expertos entre as familias que nos poden aportar moito en cuanto a recursos. Xornadas de formación específica da biblioteca, como esta ponencia anterior na que eu, por exemplo, me levei un montón de ideas, e feiras do libro, como relacionado con esa visita que facemos de librerías, de bibliotecas, etc. E, todo isto non tería moito sentido se non se levara a cabo unha mediación lectora. O seu traballo conleva, nun primeiro lugar, actividades de observación e manexo deste texto. Entón, os nenos e nenas están en contacto con el, como ese recunchiño na primeira imaxe que se creou del libro de non ficción e que os nenos se achegan porque lles atrae moito esta ilustración que acompaña a información e se achegan con esa curiosidade. Logo facemos algunha actividade específica para que os nenos e nenas vayan diferenciando uns textos de outros, non? Desde pequenos eles e elas son capaces de diferenciar, por exemplo, como se ve na imaxe, o que é un conto do que é un libro que nos aporta información porque os manexan na aula. Este é un recunchiño que se creou para unha pequena investigación en torno ao papo rubio e se nutriu da biblioteca con diferentes recursos que estaban relacionados coas aves ou máis concretamente co papo rubio. Entón, que traballamos para chegar con estes libros, para chegar a que os nenos fagan un proceso de investigación?
Pois a identificación de títulos, por exemplo, as títulos na portada, se o título ten relación co contido do libro, se as autorías están visibles ou non están, como pasa moito nos libros de ficción, se hai unha relación coa realidade ou unha historia inventada, se as ilustracións están relacionadas co texto que os acompaña e a funcionalidade do índice ou do sumario. A tipoloxía de letra, como decía anteriormente, porque, bueno, eles van identificando moi facilmente que as letras grandes van a ser títulos, non? E a simboloxía e significados, especialmente en infantil, funciona moi ben, porque podemos traballar medidas e a través de pegadas de animais, por exemplo, que veñen moi visualmente nos libros. E logo que tamén poden vir en diferentes tipos de soportes. Por exemplo, na imaxe, ao fondo de todo, vese un xogo que é de relacionar aves e isto nos sirve tamén como información enumerativa, porque ven a ave e o nome da ave e simplemente temos que buscar o igual e xa é un estupendo manual de información para nós. E logo implicamos a comunidade educativa e o que facemos é ensinarlles que non só os nenos e nenas desta etapa educativa manexan ficción, senón que tamén podemos chegar a acompañalos con non ficción na casa. Polo tanto, nas mochilas viaxeiras sempre vai algún recurso de non ficción que pode estar relacionado co proxecto ou non. E o traballo con este texto nos leva á elaboración de produtos finais de uso social. Por exemplo, este é un libriño que se fixo nunha das aulas cos animaliños que había en torno a contorna que teñamos cercana. Decidiuse facer un libro enumerativo, simplemente poñían a imaxe e poñíamos o que sería o nome. Non íbamos a meternos en máis información. Polo tanto, estuvemos moito esta estrutura de libro, pero a súa vez xorden cousas como esta. Pois un dos nenos que estaba nunha etapa de escrita alfabética decidiu o seu propio libro, non era unha proposta miña, neste caso, pero xurdiu que fixera de maneira autónoma un índice. Díxome, profe, pois podo numerar as páxinas e escribir o índice? E dixenlle que sí, que claro, que podía facelo. E, bueno, eso ven un poquinho do traballo e a funcionalidade do texto. Tamén nos leva este traballo a elaboración de produtos finais nas que quedamos partindo do proxecto documental integrado. Nos poñemos, para que formen un todo entre as 6 aulas, poñemos unha base, pero despois o que é toda a información que se recolle na mesma tense que facer nun proceso de investigación nas aulas. Entonces, aínda que a maquetación é nosa, todo as decisións en canto ao título, en canto á imaxe que poño, se está facendo cos nenos e cas nenas. E isto logo forma parte da biblioteca que temos no centro. E logo a comunicación oral da información. Isto é moi importante tamén, non solamente quedan por escrito, e esa funcionalidade de poder contar todo o que aprendimos partindo destes recursos é moi importante. Polo tanto, aproveitamos, por exemplo, a Semana da Ciencia de Pontareas para montar un stand donde as persoas que pasan por ali van preguntando e nos imos contando os nenos e as nenas, segundo as súas capacidades, lle van contando un pouquiño cales foron os procesos ou as dúbidas que teñen esas persoas que pasan por ali. E logo, quedan no blog da biblioteca a través da páxina web do centro outros formatos, como é, por exemplo, unha pequena investigación en torno ao xabaril, que é en formato podcast, ou tamén un vídeo pequeniño como produto final en formato vídeo. E, moitísimas gracias. Foi un poquinho rápido.
Bueno, boa tarde. Gracias. Eu son Lines, veño do IES Ángel Fole de Lugo. É unha realidade absolutamente distinta a todo isto que acabamos de ver, empezando polo propio espazo físico, que tamén configura dunha maneira moi evidente o que é unha biblioteca e, polo tanto, a creación da súa colección, non? A min gustábame empezar un pouco esta charla e pídovos, por favor, que me interrumpades en calquera momento con calquera pregunta, que non pasa nada, e falamos e conversamos, que creo que é mellor que estar escoitando un rollo patatero así seguido todo o tempo. Toda a biblioteca é unha viaxe, en que sentido? En que toda a biblioteca é unha forma de ver o mundo. O fondo que nos ofrecemos desde a nosa biblioteca, a nosa colección, é a nosa visión do mundo. É unha maneira de achegarse tamén a ese mundo. Polo tanto, é como cando comenzamos unha viaxe e vamos ir descubrindo cousas, non? Entón, a través da colección, nos imos dar tamén descuberta. A parte, unha viaxe implica movemento. Entón, unha biblioteca tamén é un organismo vivo, constante. Eso creo que non lo repetiron hoxe moitas veces. A colección nunca está pechada, nunca temos a biblioteca perfecta, nunca temos os mellores libros, nunca damos no clic, polo menos eu en todos os meus anos de experiencia, nunca puiden sentarme, respirar e decir, xa está, esta é a biblioteca que queríamos, funciona, ven todo o mundo lee, todo o mundo aprende, pois non. Entón, nese sentido, é sempre unha viaxe que non remata. Vale, entón, bueno, está fusilada de Irene Vallejo a frase, pero, bueno, interpretación persoal. Creo que para organizar unha colección o primeiro que temos que facer é pensar e observar moi claramente que biblioteca temos, con todas as súas condicións. A biblioteca que teño eu é unha biblioteca dun centro da periferia. Eso implica moitas cousas. O ser un centro da periferia é un centro cun alumnado moi concreto, un alumnado pois dunha clase social media baixa, con bastantes problemáticas, un alumnado dos niveis ademais de ESO e BAC, un alumnado cunha porcentaxe enorme de inmigración, moitísima, nos últimos anos aínda maior do que tuvemos. Eu levo neste centro 8 anos, nos últimos 4 anos prácticamente vamos dicir que a maioría das aulas xa é alumnado que ven de outros países. Eso, desde logo, modifica moitísimo a forma de traballar e de enfrentarse tamén á biblioteca. É un centro cunha densidade de estudantes enorme. É un centro creado nos anos 80 como para 400 alumnos, neste momento temos 750, así que xa vos podedes imaginar como son os espazos, moi reducidos, as aulas a tope, a propia biblioteca, aínda que tivemos unha reforma e ampliamos un currunchiño que se ve nesta foto aquí, me levanto. Nesta foto, vedes que hai unha sección cunha porta corredera, isto gañouse, pero bueno, é totalmente insuficiente para o que necesitaríamos facer. Todas estas cousas son condicionantes, evidentemente, a hora de mercar e de crear unha colección. Por qué? Porque temos que ter en conta o alumnado que temos que ter en conta que temos moitas linguas en xogo tamén ali, e temos que ter en conta que non temos espazos para poder facer pois moitas máis virguerías, como nos gustaría, non? Por iso hai que pensar con esas condicións que biblioteca queremos construir. O equipo de biblioteca é un equipo de biblioteca que se centra basicamente no meu centro en, como di nesta frase de Virginia Woolf, crear, atopar tesouros. A biblioteca ten que centrarse en ofrecer elementos de moitísima calidade que non se poidan atopar noutro lugar, porque son rapaces que non van ir a outros sitios.
Como o seu barrio está lonxado do centro, non van ir nunca á biblioteca provincial, a non ser que os levemos nós, pero é de maneira moi escasa e esporádica. E ali non hai outras bibliotecas de referencia. Temos unha biblioteca municipal, pero non ten un fondo moi amplio, os alumnos tampouco son realmente usuarios dese tipo de organismos. Entón, somos nós os que temos que ofrecer ese elemento. Tomamos a decisión de crear unha colección de moita calidade, dentro do que nos entendemos como calidade, claro, pero xa nos deron moitas indicacións hoxe de como organizar unha colección. Evidentemente, hai que primar elementos, xa digo, moi singulares. Teño, creo que por aquí, elementos que se adecúen ao noso proxecto, ao noso traballo. Aquí, dentre todos estes libros que trouxen de mostra, están varios que estamos utilizando ou que utilizamos en proxectos de investigación. Por exemplo, estamos no proxecto Burela, cun estudo da presenza de galego en cemiterios, e entón levamos 3 anos facendo ese traballo con diferentes grupos. Entón, para iso non tiñamos ningún tipo de bibliografía. Pois eu que sei, pois collimos, empezamos a buscar e entre outros, porque trouxe unha cousa así de cada, collimos este libro que nos axudou moitísimo a preparar as horas mortas de Emma Pedreira, que fai un percorrido por moitos cemiterios de Galicia que teñen unhas curiosidades realmente espectaculares. Tamén nos serviu para preparar algunha visita e excursión precisamente que fixemos nós a eses cemiterios. Ou un proxecto que fixemos de arte urbana, de análise dos grafiti da cidade de Lugo. Entón, tamén nos dedicamos a comprar e a seleccionar material que existía sobre grafiti e arte urbana, que utilizamos despois nas clases para traballar e nos serviu tamén de modelo para elaborar finalmente unha guía de arte urbana lucense que logo pasamos a unha aplicación e que se pode consultar. Na biblioteca que nos atopamos inicialmente, a maior parte dos libros eran, como creo que na maioría das bibliotecas, eran da sección 8. Casi todo é literatura, casi todo narrativa, maioritariamente castelán. Entón, houve que compensar moito todo ese tipo de elementos. En que nos fixamos, sobre todo? Aí primamos, por exemplo, ciencia, arte e historia, porque non había prácticamente nada. En ese tipo de libros tamén nos fomos a libros algo especiais ou curiosos, vale? Que teñan elementos de calidade. Temos tamén moitos libros vinculados á atención á diversidade. A diversidade no noso centro non é só alumnado NEAE, e tamén que temos moito. Para iso temos, evidentemente, os libros de lectura fácil, moitos libros, como vedes, que igual non consideraríades de niveis de ESO e de BAC, como álbum como este. Temos moito álbum ilustrado, moitos dos que nos comentou ahora Monse, témolos na biblioteca, porque nos sirven moitísimo para moito alumnado de primeiro e segundo de secundaria, que estamos a cousas como esta, e non estou falando só de alumnado de adaptación curricular, sino de alumnado, digamos, convencional. Tamén a diversidade a levamos a través de apoios lingüísticos. Temos material, tratamos de ter material nas diferentes linguas do alumnado que temos no centro. Iso ás veces é moi complicado. Temos moito alumnado árabe, entón aí é algo máis fácil conseguir material. Pero, por exemplo, cando nos chegan alumnos de Pakistán ou de Bangladesh, foi unha odisea atopar un dicionario de urdu español, porque tuvemos que pedir nunha librería de Madrid, porque non existe ese tipo de material. Xa non vos digo nada que teña que ver con dicionarios ou vocabulario galego e outro idioma, porque é imposible, é imposible. Entón, aí tratamos de coller material neses idiomas. Agora hai distribuidoras que nos axudan a través das librerías de confianza para atopar material, por exemplo,
en portugués, en francés, en inglés, tamén algo en ruso, que tamén temos alumnos rusos, eso saenos bastante caro, porque as distribuidoras ahora en importación cobran moito, pero, bueno, tratamos de facelo na medida das nosas posibilidades, que tampouco temos un orzamento moi elevado. Aí o plan B axúdanos moito, danos un gran balón de oxígeno, pero bueno, necesitaríamos, a nos nunca nos chegan os cartos. Nunca, nunca. Se alguén lle sobran, que se acorden de nós, por favor, que nos fagan aí unha donación. E despois aquí falovos no elemento de selección de algo moi importante, que son os criterios particulares. Isto parece así unha cousa un pouco dictatorial de o coordinador di que non sei que. Bueno, para algunha ventaxa ten que ser coordinador e entón hai unha serie de elementos básicos que o mellor si son liñas vermellas que o mellor non pasamos. Que son, por exemplo, no noso caso, non comprar nunca libros de Wattpad, aínda que non lo demandan constantemente. O Wattpad, non sei se sabedes, é unha rede que hai en internet na que a xente pode publicar os seus propios libros, que logo se pasan a papel, que en literatura juvenil venden moitísimo, xente como Mercedes Rom, por exemplo, son casi sempre libros de romances, bueno, hai un pouco de todo, pero sobre todo romances, e as rapazas adolescentes tolean por eses libros que devoran, pero libros de 400 páxinas que che poden ler nunha tarde, cando outros non nos poden nin abrir nin tocar. Entón, eso, por exemplo, nós non o compramos, porque para nós non están dentro do criterio de calidade efectiva, xa non só literaria, sino incluso temática. Moitas veces os argumentos desas novelas van en contra de todo o que facemos na escola diariamente, non? Entón, eso, por exemplo, un elemento particular. Normalmente non compramos tampouco bestsellers. Os bestsellers, de alguna forma, é fácil atopalos, é fácil, pois, hasta que cho regale un familiar, é fácil ir a unha biblioteca de outra maneira ou que chos presten, entón, normalmente non compramos bestsellers. Tampouco compramos habitualmente coleccións, sobre todo estas interminables, eu que sei, el diario de Greg, non sei que, Jerónimo Stilton, que vai polo, non sei, polo 640, pois non. O mellor temos un elemento, un deses libros, pero nada máis. Vámonos a cousas moito máis selectas, pois eu que sei. Este libro, por exemplo. Este é un libro que fala dun amor de dous rapaces que van a un campamento, que son un é ucraíno e outro é ruso. Entón, namóranse. Entón, que trata? Trata o tema do conflicto, trata o tema da homosexualidade, da adolescencia, é un libro prohibido en Rusia. Entón, este tipo de libro, por exemplo, sí que os chama, porque, bueno, hai que presentalo un pouquiño, claro, pero ímonos máis a este tipo de libros que a todos os outros que eles xa coñecen. Intentamos ofertar algo diferente. Como cheguei, por exemplo, a este libro? Bueno, pois nada, eso falaremos despois, pero foi unha casualidade buscando libros prohibidos, que foi un dos centros de interese que puxemos na biblioteca hai 20 días ou así, entón puxemos libros que estuveron prohibidos ao longo da historia. E entón, informándome sobre iso, pois apareceu este que é fácil conseguir, non? Onde nos informamos de máis libros? Bueno, pois, xa vedes, hai que andar, ler e preguntar. Isto é un movimento constante. Para saber que hai que comprar, hai que estar todo o tempo coa libretiña, ora co móvil, igual, vas a un escaparate, faz unha foto, no periódico non sei que, unha foto, eso seguro que andades todos así tamén, este que di, este que me conta, este que me fala, tal cual, sin parar, todo o tempo, e despois intentando cotexar esa información, claro. Nos, desde logo, facémolo moito a través das librarías tamén de confianza que temos, tamén a propia comunidade, coas demandas que nos fai, pero logo, eu que sei, revistas, programa de radio, vas no coche, están paras o coche, anotas a referencia que están dando e comprobas. Outras bibliotecas tamén, e de novo, pois eso, os criterios persoais, libros que chegan a ti, que che gustan moito, que che parecen digamos, obligatorios na túa biblioteca e compras eses libros. Teño, por exemplo, este exemplo, bueno, a mí é que Chanda Pólvora é unha editora que me parece impresionante, pero este libro en concreto
xa vedes que ademais presentado deixos na biblioteca co plástico, porque chama moito un libro no envoltorio, increíblemente. Entón, collen máis este libro que outro que non ten bolsiña. Os criterios, ás veces, para saber que gusta e que non, son un pouco... Este é un libro de Silvia García. Ela recolleu, tiña unha afición por coller fotografías nos mercadillos de distintos lugares e despois poetiza esas fotografías. Entón, é un libro delicioso absolutamente que eu, por exemplo, particularmente, utilizo na clase porque me sirve despois para facer algún exercicio similar. Buscamos fotos e facemos un poema, o mellor, sobre esas fotos. Moi sinxelo, porque fixadevos, eu que sei, aquí vese unha foto de dúas nenas da Mau e di: esquecerei o patio e as cabanas, pero agora dende fora, no linde, véxome correr e contar segredos á orella. É unha cousa maravillosa, pero moi simple, que se pode aplicar na clase perfectamente, con fotos persoais dos nenos ou fotos que incluso recopilemos nós, non? Para levar. Entón, este, por exemplo, pois, responde a ese criterio persoal de gusto particular por algúns materiais. Como organizamos todo isto? Bueno, pois a mí tamén aquí o señor Borges, que nos di que, claro, que ordear bibliotecas é exercer a crítica, evidentemente. Todos temos un pouco a nosa idea do que debe ser ordear, do que deberá estar, do que non deberá estar, e eu aquí animo a que se consensúe iso, pero que se leve adiante por moitas reticencias que ás veces eso poida ter. Un centro, pois como o meu, en todas partes seguro que ocurre, pero no meu somos 75 profesores. Evidentemente, podedes vos imaginar que a disparidade de criterios é enorme. Entón, incluso en cousas que parecerían elementais. Hai persoas que consideran que a hora de ler non debe facerse, que porque é perder o tempo. E dícencho así de claro e non a fan na súa aula, non? Entón, igual que pasa iso, pois tamén o mellor non están de acordo con que na biblioteca xa unha sección, por exemplo, de xénero. Nós temos unha sección específica de material de xénero, pois eu que sei, que hai libros igual como este, ou había outro por aí, me parece, bueno, é igual, non sei. Pois non lles parece ben que haxa este tipo de fondo na biblioteca. Para o equipo de biblioteca, e desde logo para min, é fundamental que haxa, e máis neste momento, no que é un problema que vemos diario, non? Digamos, o problema da orientación, todas as dúbidas que teñen os nosos adolescentes neste momento a nivel afectivo e sexual, moi forte. Entón, pois hai que ser críticos, sí, hai que elaborar un pouco o noso esquema. Como facemos nós? Bueno, nós guiámonos pola CDU, aínda temos o programa Meiga, non nos fixemos aínda a migración a Coja, estamos aí, cando nos toque imos morrer, pero bueno. Non me creo nada, todo é moi fácil, sí, igual que o PLEA, moi fácil. Es maravilloso. Ímolo coller con ánimo. Non vamos morrer nunca pasándonos a Coja. Vale, sobreviviremos. Ao PLEA non o sei. Eu falo polo que me toca a mí. Vale. Mentras estea eu penso que funerais non vamos facer. Vale, bueno. Voume moito máis tranquila. Bueno, entón nos estamos aínda en Meiga. Meiga ten os seus problemas, que ten bastantes, pero bueno, aí estamos. E o que temos é, nos seguimos mantendo unha sección xuvenil. Nesa sección que poñemos literatura especificamente xuvenil, pois eu que sei, Gómez Cerdá,
pois ala, todo o que fai Gómez Cerdá está ali. E logo temos as adaptacións, porque compramos moitas adaptacións de clásicos. Adaptacións, pois, por exemplo, como ten Cucaña ou Vicens para literatura, porque lles damos bastante, son contrastadas e entón lles damos bastante uso, sobre todo nos niveis máis baixos. Temos unha sección de cómic, de banda deseñada, gráfica, a que tamén lle damos moita importancia, ten moi boa acollida no alumnado, moitos rapaces entran na biblioteca por esa sección e é unha forma de ilos enganchando a outras cousas. Procuramos aquí tamén ter moitas novidades constantes, porque os chama moito. A sección de xénero que vos comentaba, nos tiñamos hai uns anos a asignatura optativa de igualdade. Entón, como se facían bastantes proxectos, aí foi unha forma de empezar a crear ese núcleo bibliográfico vinculado. Pero tamén a chegada de alumnado de outros países con outras realidades tamén fixo que esa sección se fixera imprescindible. Recordo ano pasado, tiñamos así un punto de interés sobre libros sobre o corpo, a regla, había varios así, o de Ciclo, de Bárbaras, estaban así. Entón chegaron unhas nenas que son venezolanas e viñan ali e eu vía que estaban no posto este de libro ríndose, jajá, jojó, collían o libro e facían así, como que lle estaba vergonza que as visen co libro. Entón achegueime a elas e dixenlles: queredes levar algún destes libros a casa? Ai, como vamos levar isto? Es que isto en mi país está prohibido, non se puede leer isto. Si me ve mi madre con este libro, me mata. Entón eu dixenlle: pero mira, podémolo forrar con papel de periódico e non vais a ver o que levas e lelo na casa. Eso foi unha forma para min de decatarme de que cousas que a mí me parecen absolutamente normais e evidentes para moitísimos dos nosos alumnos non son. E aínda, claro, deunos máis azos para mercar moito máis dese material. Entón, temos unha sección específica de todo iso, vale? Non distinguimos linguas, por exemplo, a hora de ordenar, temos todo mesturado, galego, castelán, ruso, inglés, témolos polos títulos e témolo na sección que corresponda. Os libros de lectura fácil facemos exactamente o mesmo, non temos unha sección específica, están polo medio para que collelos non supoña para o alumnado certo reparo, vale? Como visibilizamos isto? Pois dunha maneira moi tradicional. Que facemos? Puntos de interés, aí temos, por exemplo, o expositor da ciencia en galego por este mes, o mes de Santos que adicamos a temática de medo, terror, etc. Pois nese momento está todo agora, todos os expositores están con este tipo de materiais. Poñevos aí tamén unha parte da ludoteca que tamén se mencionou antes e que para nós tamén é unha sección fundamental. Creo que se non tedes, que deberíades apostar polos xogos de mesa de todo tipo. Evidentemente, un centro ten unha serie de condicionantes. Nós temos moitos xogos, por exemplo, que se poidan facer nun prazo de media hora polos recreos, por aproveitar, pero tamén temos outros xogos con partidas máis extensas que poden levar a casa. Prestámolos. De momento nunca tuvemos ningún problema con eles. E que, desde logo, son unha axuda increíble para moitas materias, para moitas. Eu que sei, pois eu en Historia, por exemplo, en Idade Media, paseime 3 clases xogando o Carcassón. E o Carcassón, para eles, foi unha maneira especial, maravillosa de entender o que é unha abadía, o que eran os burgos, o que era unha economía de mercado, etc. E quen di ese xogo di moitos máis, en moitísimas materias teñen aplicación. E logo unha cousa que vos decía un pouco así máis personal tamén, como isto do plastiquiño, tamén facemos nos andéis, poñemos os libros virados, algúns, unha selección, vedes aí que se ven así, como se fose un escaparate, e ímolos cambiando aproximadamente, pois igual cada 2 semanas ou así, sacando libros novos para que se vexan. Outra tontería, pero que axuda moito a que o alumnado se vaya fixando nas cousas novas. Temos tamén
Outros elementos, bueno, vedes aí cousas centenarios, inauguracións, etc. E logo as maletas. Nos facemos tamén as nosas propias maletas a demanda de algún profesor que o necesite para a súa aula ou de algún traballo que teñamos. Esta que temos aquí é unha maleta que xa temos permanente con todo tipo de material para o alumnado que chega novo e que ten dificultades na lingua ou non coñece ben aínda o idioma. Entón, temos un montón de recursos xa guardados aí para transportar de aula en aula según se vayan necesitando. A hora de ler facémola 20 minutos diarios que se van alternando por semana, é dicir, nunha semana temos os 20 minutos nas primeiras horas, a seguinte semana os 20 minutos nas segundas sesións, temos caixas en todas as aulas, temos no ximnasio, na aula de plástica, na aula de música e en todas as aulas de secundaria. En BAC aínda non conseguimos introducila. Hai moita reticencia a hora de ler en bacharelato. Moitos profesores consideramos que é necesaria, moi necesaria, polas dificultades que atopamos en alumnado, incluso en segundo de bacharelato, que non entende un texto, non sabe redactar e non é unha cousa de 2 ou 3. Entón, pero bueno, eso chegará. De momento está na ESO e a biblioteca que fai unhas caixas nas que van sobre 50 cousas totalmente variadas para ler en cada aula, que se rotan cada trimestre. Mais ou menos un pouco por niveis, vale? As maletas que vos decía, exposicións, charlas sobre as novidades, procuramos facer iso tamén. Se mercamos un libro do que temos a posibilidade de traer o autor ou alguén que fale diso, pois eu que sei, pois temos o libro este, Pan Galego, que é un libro chulísimo. Bueno, pois, se collemos este libro, procuramos o mellor contactar pois cun panadeiro que igual nos veña falar do seu traballo e temos o libro ali de referencia para que os nenos vexan que de todo hai sempre donde buscar. Titoriais e torneos de xogos que tamén nos funcionan moi ben, os nenos aprenden a xogar e gravan os seus propios titoriais para logo enseñarlles os compañeiros, e nos recreos facemos turnos para que aprendan a xogar e logo fan torneos, feiras de libros, visitas guiadas, etc. Xa remato con esta frase de Cicerón que a mí me parece fabulosa. Se estuvera na Picaraña non tería nada que decir, pero para min, se preto da biblioteca tedes un xardín, xa non vos faltará de nada. Nos non temos un xardín, entón temos que seguir traballando sempre, constantemente, para que a biblioteca siga, de alguna forma, chamando un pouco ao alumnado para crear ese espírito, non? Nada, moitas grazas. É verdad. Só un minuto, dame tempo. Sí, mira, dunha cousa que me di, menos mal que está aquí Alexandra, que me di que me pasei falar do expurgo, que é verdad, só vos digo dúas cousas. O expurgo é moi necesario, sobre todo cando non hai sitio, cando temos moitísimo material, pero o expurgo non é unha destrucción do fondo. Tamén me gustaría deixar eso tamén, insistir un pouco niso. É certo que hai material que non sirve para nada, que está totalmente desfasado, non ten ningún tipo de valor, pois eu que sei, pois tiñamos unha publicación da Deputación de Lugo que dicía el RH en el potro gallego, non sei que. A ver, en veterinaria é certo, nos logo donamos ese libro a veterinaria, pero para nós non ten ningún tipo de importancia, non? Pero si hai moitas outras cousas que creo que temos que ter moito cuidado á hora de expurgar, porque a miña experiencia tamén persoal en varias bibliotecas nas que estiven é que se fixeron verdadeiras barbaridades con material que había moi importante. Entón, como en todo,
hai que preguntar, hai que informarse, hai que chamar o que sabe e hai que dicir, mira, eu non teño nin idea, isto vale realmente, isto ten sentido. Entón, chamamos os asesores, por exemplo, preguntamos incluso, cheguei a preguntar hasta en librerías de segunda mão para saber que me comentaban, que tamén aí teñen moita idea do que é o mercado editorial. Entón, moitas das cousas que nós non utilizamos diariamente e que non podemos manter, témolas no que chamamos un arquivo, que son realmente uns armarios antigos que non podemos usar nun corredor, porque non temos máis onde metelo, pero témolos ali agardando a ter un criterio mellor para saber que facer con eles. Eu que sei, temos a colección enteira da revista Encrucillada. A revista Encrucillada eu creo que é xa máis antiga en galego, é unha revista de pensamento cristiá. Evidentemente no centro non se usa, non a usan nin os profesores de religión, pero eso non o podemos tirar porque ten un valor moi grande, porque temos a colección completa desde o primeiro número. Entón, contactamos, por exemplo, co Seminario Diocesano para saber se a súa biblioteca lle interesaría. Entón, sempre hai forma de colocar ese material que en algún momento tivo o seu valor. Entón, simplemente iso, moito coidadiño co expurgo, co que decidimos que non vale, pode que non nos valga a nós, pero eso non quere dicir que non sexa realmente valioso. Vale? Xa, fin.